bueno, son unha blusiña, porque supoño que durante moitas de vos xa coñecedes a Xosé Alberto, ao mellor pola súa presenza activa nas redes sociais, precisamente, a que mencionaba o tema do Twitter. E Xosé Alberto, bueno, xa ten colaborado con outras iniciativas da área de emprego do Concello de Compostela, precisamente para este tipo de temáticas. É orientador laboral dende case 20 anos no Concello de Vigo, e sobre todo nos últimos anos ten participado en diferentes iniciativas relacionadas co que son os cambios no mercado laboral e no que se refire á propia búsqueda de emprego, coa sociedade digital na que cada vez máis nos movemos, non? E agora sí, perdón, Alberto. No, por Dios, moitas gracias. De feito, estupendo que digas eso nas redes, porque vou a ir super rápido, pero, bueno, teño que recoñecer que estoy talento. Bueno, máis ou menos. Bueno, sí, no. Bueno, vou a chegar aí, quixera de cambiar. Eu fiquei unha pequena presentación. Como decía, eu falo moito de temas de emprego en xeral, de como buscar emprego, sí, de intermediación laboral, de como se atopa, cosas deste tipo, sí. Entón, teño que recoñecer que, bueno, o sei que vou a tratar de adaptar un pouco a miña temática habitual ao objetivo desta sesión, das mesas, sí. Entón, se me permitides, eu o que vou facer é ir super rápido, non va a parar en casi nada, pero sinalar algúns aspectos que a mí me parecen moi importantes na intermediación, digamos, non na pública especificamente, ¿sí? Algúnas cousas que están a pasar é, máis concretamente, o que a mí me gusta, porque me gusta, e no que a mí me gusta, porque me parece que é o máis importante que está pasando na intermediación, que é o impacto das tecnologías, o impacto que, ¿sí? A partir de aí vou a empezar a opinar un poquinho máis. Entón tratarei de sinalar algúns aspectos que me parecen clave a hora de ter criterios para avaliar o documento, que un pouco que nos trae aquí, e logo xa vou a opinar un montón e direi dende a miña perspectiva profesional que aspectos deberían ser claros, me parece a mí. Cando digo opinar, opino profesionalmente, ¿sí? Pero iso non quere dicir que teña razón, é debatible, as opinións son sanísimas. E logo, xa que está, pois iso, non son os números, non me sente da esencia de colocación, quería facer incluso unha proposta concreta de que proporía eu para facer un servicio de intermediación laboral dende o Concello de Compostela. Me seguides? Sí. Se me seguides, o que se vos vou a pedir é que se calquera cosa me interrompades, vale? Canto máis se salga un diálogo, mellor, inda que só se 30 minutos. E como estaba comentando antes con outras compañeras, incluso vou a tratar de que se sean 20-25, para que teñamos 5 ou 10 para unha pregunta ou para calquera outra cosa, como mellor non teña tanta relación directa co que vamos a facer despois de avaliar o documento que nos poda ser útil, ¿sí? Por si interesa algo así. Entón, como o que si vos comentaba que vou a ir super rápido, ¿vale? Si podo. Ya. Isto un pouco o que vos decía. Vou falar de 4 ideas concretas que a mí me parece que son importantes neste momento no mercado de traballo. Cando digo mercado de traballo, que hai moita xente que non lle gusta, bueno, acepto que non lle gusten esas palabras, non? Pero para mí estou falando sempre pois, do que pasa con quen oferta emprego, normalmente as empresas, outro tipo de organizacións, a administración pública, pero fundamentalmente as empresas e outras organizacións tipo, bueno, asociacións, as cooperativas ou empresas. E a outra parte, que somos nós, as persoas, ¿sí? Estou falando un pouco disto, de como as empresas se conectan coas persoas coas empresas. Entón, neste marco, o que vos comentaba, vou dar 4 ideas, unhas ferramentas do que está a pasar, e despois aportacións. Unha primeira idea é que este mercado que temos agora é un mercado caracterizado polas conversas. Xa nos anos 90, os que fixeron non foi falta que se llevara todo isto, por certo, vou decir un montón de números, todo que pode ilustrar, ¿vale? Do marco que nos pode levar a ter unha idea do que é a intermediación ou cales son os seus puntos importantes. Non aprender cifras nin nada. O que pasa é que preciso respaldarlo en cousas, non? Os que fixeron isto, que é un manifesto moi famoso que se chama Blood Game, sempre digo Blood Game, que é unha película, que se chama Blood Game,
bueno, anticipaban moitas cousas que está pasando no mercado de traballo da sociedade digital que estamos a vivir nos EOS. Unha delas é que os mercados serán conversas. E certamente neste momento estamos conversando muitísimo. Sí? As organizacións se conversan, as organizacións que as persoas conversan, as persoas en que as persoas conversamos, sí? Pero as conversas, por suposto, non todas son iguais. Precisamos que teñan valor, sí? As que generan valor son as que generan oportunidades tanto de emprego como, pues neste caso, de intermediación, como de rentabilización económica de outro tipo. É unha primeira idea. Estamos nun mercado estruturado baseado en conversas. Segunda, cada día máis, esta traio porque afecta un pouco aos temas de intermediación, isto non é pleno, é moi debatible, non é opinable, pero cada día máis vai gañando terreno a unha cousa que decimos en inglés employer branding ou a marca empleadora das organizacións. Sí? As organizacións, pouco a pouco, van sendo cada día máis conscientes de que teñen que ser atractivas para aquelas persoas que realmente marquen a diferencia do que fan e aporten cousas que realmente aporten valor. Sí? Por suposto que non todas, pero hai incluso ferramentas moi coñecidas. Esta é Glassdoor, é unha das principais e máis coñecidas webs nos que podemos atopar información sobre as empresas, pero en términos de emprego. É dicir, se eu quero traballar aí, como me gustaría traballar aí, como que temos traballadores, que condicións teñen, sí, opina todo o mundo, de boas e malas experiencias, que contratacións teñen, en fin, insisto, son só exemplos de páxinas que nos din a relevancia de que hoxe as empresas tamén se sean atractivas, polo menos para persoas que marcan a diferencia, que tamén podemos ser. Iso nos conecta directamente con un concepto que non é unha moda ainda que aparece, que é o concepto de talento. Non sei se a vos os sona, pero no que nos traballamos está tremendamente de moda, o talento, pero non é unha moda. Sí? Eu penso que hai un abuso, incluso facemos sinónimo talento con persoa, sí? Pero é verdad que o saber facer completo, ás veces non sabemos de que é o talento, non? Pero podemos sintetizar en algo así, inteligencia en acción, na excelencia no que eu fago, un saber facer completo de moita calidad e de moito apoio, non? Vale, pois iso que se busca. Vale, digamos que deixo aí porque logo vou a recuperar. E por suposto, a ninguén se lle pode escapar, e na que non se xa, pois eso, non este moi habituado a temas de intermediación ou de desenvolvemento profesional, que se a rede vende modificar sencillamente como vivir, que é a sociedade que ten, o mercado de traballo, a búsqueda de emprego, as empresas, a intermediación non van a ser alleas a todo isto. E as TIC, en concreto a rede, por suposto que está cambiando, como se facía todo fai 10, 15, 5 anos ou 3. Tanto que incluso empezamos a ver que hai ferramentas que utilizamos casi a continuo e casi a diario, como os portais de emprego, que empezan, bueno, a ter, non sei como decir, poucos de incluir dificultades en algún momento. Por qué? Porque xa contamos con un montón de ferramentas, as empresas e organizacións contan con un montón de ferramentas, deixadme resumir en mellores, sin que sexa opinable, ¿sí? Máis eficientes, máis baratas, muitísimo máis baratas, ¿sí? En fin, o deixo, só que un momento. E por lo tanto nos atopamos nun momento en que hai instrumentos e ferramentas moi habituais, moi presentes no mercado, que non están a responder como están a facer outras. Non estou falando un pouco máis rápido, pero sei que é clarísimo. Que as empresas buscan un saber facer concreto de xeito moi rápido, de xeito moi barato, moi eficiente e moi eficaz. Os portais de emprego e outras ferramentas non o son. Non sei se hai alguén aquí de Infoempleo, pero me pode matar. ¿Sí? Eu, sobre os portais de emprego, que sempre digo que probablemente desaparecerán, pero probablemente eu non o mire. É dicir, non estou falando en termos aí de gurú, de esto va a desaparecer, non estou dicindo iso. Só estou sinalando cousas que están a pasar no mercado. Os redes profesionais dan respostas, eu insisto, outro tipo de instrumentos, dan respostas ás empresas, a quen busca traballadores e traballadoras, pois eso, máis eficientes e máis eficaces. Acabas en medeiro que quería decir, pero bueno, me vale. Tanto é así que temos datos, o que vos decía dos datos. A mí non me importa tanto que sexa 69% como 59% mañá no teu estudio ou teu estudio mañá que deu 79%. Estes son datos do principal informe que se fai en España, que fai Infoempleo da ADECO, que son empresas interesadas en dar un sentido de datos, vale? Que ademais preguntan a poucas empresas, desde o meu punto de vista, isto é unha opinión,
pero que sí que, co paso dos anos, nos pode consolidar unha idea, que é que as empresas si están a utilizar o que podemos chamar, pois iso, redes sociais ou o entorno TIC para topar persoas, ou cando menos para seleccionar, ou cando menos para ver información sobre esas persoas. Fan as empresas e o fan as persoas. Sí? Estou me dicindo de memoria como letras, pero creo que tres cuartas partes de todas as persoas que buscan emprego utilizan redes sociais para facelo. Vale. Incluso temos redes sociais profesionais, que supoño que todo o mundo coñece eles, ou non? Hai alguén que non coñece LinkedIn? ¿No? Vale. Decidlo, por favor. Vale, gracias. LinkedIn é unha rede social profesional. Es como, bueno, esas fallones que me dicen que no que símbolos humorísticos, es como el radio nacional, más tal del mundo. LinkedIn é unha ferramenta que se eu estou buscando, xa non digo emprego, sino desenvolvemento profesional no mercado español é difícil de evitar. Por qué? Porque ten 7 millóns de persoas. Sí. Se temos unha ferramenta que ten 7 millóns de persoas, se carga solo polo feito de terse igual e útil. ¿Sí? Non me pone, só quero señalalas. A importancia que o mercado de traballo están collendo as redes sociais de emprego. Ou están collendo, non? Teñen plenamente. É un modelo completamente distinto ao dos portais de emprego. Non completamente distinto, pero distinto ao dos portais de emprego. E logo tamén quero señalar algo disso. Eu se son unha organización, unha empresa, unha administración que esa que vou contratar, que xenero emprego, teño instrumentos como eses, pero neste momento teño moitos outros. Son só exemplos, tan válidos como cualquier outro. Este Good Job a mí me encanta porque aquí se atopan persoas que fan oficios, que as podes validar, teñen un carácter social. Esta señora, este señor que contratei e tal, pues despois o validas, ¿sí? Este é un proxecto español, a mí me gusta mucho. Pero como este 30.000, iso recoñece. Teño, dende fai tempo, que con tu estornudo. ¿Sí? Bueno, si me está diciendo... Bueno, ¿leyó? ¿Sí o no? Ahora aquí no se hace así. Me siento Madonna así, pero... Por Dios, gracias. Porque está un poco alto, ¿no? ¿Sí? Ahí ya, los pesos que así ven, ¿no? No sé si son Madonna o las ferias que tienen cosas. Me animo a vender algo esto. Bueno, que vos decía, non vou vender estes produtos, pero si vou decir isto, que estes produtos están no mercado, son gratuitos e son moi doados para todas as persoas dun sitio moi puntual, persoas que solucionan problemas para a miña organización. Insisto, estou tratando de esbozar, necesito de brocha gorda, un escenario e algunhas temáticas importantes. E máis, se son unha organización que ainda así non estou moi activo como tal na búsqueda de talento, na búsqueda de persoas, tampouco que ese é un factor principal para mí, pero en calquera caso as persoas me contactan, me envían os seus currículos, e ainda así, de un xeito un pouco máis pasivo, teño ferramentas que me permiten ver como se comportan as persoas na rede, que fan, que non fan, que saben facer, ¿sí? Estes son complementos do navegador que me permiten, cada unha persoa me permite un currículum, por exemplo, ou me contacta, ver toda a súa actividade nas redes, ¿sí? Non preciso ir a ningún sitio para ter muitísima información sobre as persoas as que podo contactar. Ni siquiera é preciso que me mova, porque teño isto instalado, non teño que ir a nada. Non son absolutamente gratuitas, sino son cómodas, ¿sí? Este é outro que fai exactamente o mismo. En fin, o que quero sinalar, onde quería chegar, o que decía, ¿no? Que escenario temos neste momento na intermediación? Temos un escenario moi impactado por a tecnoloxía, por novas solucións, un escenario no que ensinar a crear emprego está buscando xente que sepa facer cousas completas. Este é un factor tremendamente importante a hora de avaliar ese documento, me parece a mí. Non sei se tedes ese documento. ¿Alguén veo o documento? ¿Sí?
Non? Que documento? No, bueno, o documento acabo de entregar agora. Vale. Está publicado hace uns días na web, pero bueno, é normal que... Sí. Vais a avaliar un documento, ou aportar, por lo menos, non tanto avaliar, pero sí aportar a un documento que trata de enmarcar os servizos de intermediación que se van a poner en marcha, ou me equivoco, máis ou menos, ¿sí? Entón, por eso decía, eu estou tratando de decir que teñades criterios para facer isto, ¿sí? Para non abordar un documento, non tengo nada que decir, ¿sí? Vale. Entón, eu agora só señalei un par de cousas que están neste ámbito, que as empresas buscan cousas concretas de saber facer, e que as solucións tecnolóxicas están a barrer do mapa outros xeitos de intermediación que teñamos ata agora. Sí? Só dixen esas dúas cousas e tamén dixen que falamos muitísimo no mercado de traballo, que xa non hai proceso, non é que non pasa, pero que cada día máis se conversa, que os procesos de selección son máis longos, máis constantes, sí? Só estou dicindo estas ideas. E agora vou empezar a opinar un poquinho, pero só un poquinho en un primeiro momento. A que me refiro un poquinho? Só quería señalar isto que estaba dicindo. A intermediación, os procesos de búsqueda de emprego non están condicionados por las TIC, están impactados por las TIC. De tal xeito que os veñen de mudar como de arriba a baixo. ¿Sí? O mercado de traballo, as persoas que nos movemos nel e as persoas que socializamos, nos basamos en unha realidade social e nos basamos en relacións de confianza, que a mí me parece outro elemento super importante. Se eu non dudo nun servizo de emprego, por exemplo, non vou. Se eu non teño confianza con unha persoa, pois podo chegar a tomar un café, a tomar algo, pero non consolido relacións duradeiras. Sí? Vale, a intermediación é unha relación laboral, unha relación persoal de persoas, e de que fa unha empresa con un organismo, unha organización. Así que es. Vale, super importante establecer relacións de confianza. E logo, satisfacer intereses. Isto é moi fácil de ver. Por qué? Porque se eu recurro a algo, como persoa, como organización, e nunca me satisfazo, nunca me respondo o que eu busco, deixo de recurrir. A non ser que me olviden por outras causas. Por exemplo, fai casi 40 anos de democracia, pois vou a decir uns 38, que sei 40 anos, que as persoas deixamos de recurrir aos servicios públicos de emprego. Alguén lle chama alguna vez o servicio público de emprego para ir a traballar? No. Claro. ¿Sí? Ben, esa é a estadística. Esa é a estadística, vamos a comprobarlo. Pero en realidade todos sabemos que o servicio público de emprego en España non é o mellor lugar para buscar emprego. Poden darnos outros servicios, pero ninguén en xeral cargamos esperanzas de que nos serven para traballar. Por qué? Porque non nos responderon a nós, a nosos amigos, a nosos pais, ¿sí? Non somos eficientes. O servicio público non é eficiente, claro. E nos deixamos utilizados, por lo menos nos esperamos. Seguimos sin asellar porque nos obliga a prestación, seguimos sin asellar porque hai outras cousas que pode ver, sí, pero non cargamos a esperanza. As empresas fan cosas parecidas. Se eu non satisfazo os intereses desas organizacións, desde de pagarlos. Entón, necesitamos satisfacer as necesidades das persoas que se acheguen estes servicios de intermediación. ¿Sí? Tanto as persoas que buscan novas oportunidades ou oportunidades de traballar, como das empresas que buscan esas persoas que se incorporan ás organizacións. ¿Sí? Por lo tanto, TIC, relación de confianza, satisfacer intereses, ser eficaces. Como vedes, deixo a última, a primeira para o último, porque o relaciono con os datos. Vou a comentar. Vou utilizar datos e incluso non se van a corresponder moito poucos. Van a corresponder con o discurso, pero vou ir un pouco máis a deses datos. Non os teñades tan en conta a décima. Pero mirad, estes son os que publica o INE fai uns 20 días. O Instituto Nacional de Estadística pregunta, de acordo? Ás veces vais sobre datos oficiais, pero pregunta, son estadísticas alternativas. O único que quero sinalar é que, según eles, que vamos a estadística que dá os datos máis baixos nisto, casi a mitad das persoas en España topamos emprego porque coñecemos outra xente. Sí?
Pero a mí lo que me interesa de feito é ver como funciona, que ten que ver co documento que temos que debatir. Canto intermedian as oficinas os servicios públicos de emprego? 2,3, en realidade o dato oficial é 2,1. Da igual, de que fora 3. Iso é non existir o mesmo. Sí? A intermediación pública en España sempre tivo estes ratos. O ratio máis alto que coñezo, así de memoria, é o que deu Galicia fai uns anos de 4 e pico por cento. Vamos a redondear, ser super optimistas e inventarnos que intermediaron o 5% dos contratos que se falan. Eso en la nada é o mesmo. ¿Sí? Es único que quero sinalar. De feito, esta estadística fala de outros grupos, fai moitos grupos. Nos, cando digo nos, me refiro habitualmente pues, a xente de educación, de recursos humanos, falamos deste número de paros. ¿Sí? Porque temos estudios que dan o 60%, outros dan o 82%, pero habitualmente lo redondeamos con un número de paros. O 80% do mercado de traballo sempre é oculto, nunca sale a la luz. Este oculto pode ter moitas variantes, ¿sí? Que non me vou a extender. Pero isto non é algo que digamos agora. A socioloxía ten o demostrado nos anos 70. E sempre se repite así. Fago un paréntesis para a xente que busca ese que votar. O digo porque nos cansamos de decir isto, pero logo, pues sí, vou buscar emprego. Entón, envío 350 currículos. Me explico. É dicir, ainda que son consciente, traballo sempre na búsqueda de emprego esta parte. Cando en realidade, non digo que non teñamos que traballarla, que hai que traballarla. Pero a parte importante está toda aquí abaixo. Ben, isto é moi importante para entender ou para acompañar servizos de intermediación. Non podemos estar ellos a isto. A inmensa maioría do mercado de traballo, insisto, é oculto. Non está nun anuncio en 1000 anuncios, nin está no escaparate con ETT. Eso é o que decimos. Bueno, non vou a extenderme. Só que quería sinalar tamén, porque no outro documento dos que leí se falaba das ETTs, se relacionaba, isto é unha opinión miña, ¿no? Se relacionaba moito a temporalidade coas ETTs. Eu penso que un concepto, non digo equivocado, pero que hai que ter moito cuidado. As ETTs intermedian no 15,5% dos contratos en España. A eles gustaría que chegar ao 22%, que é o objetivo que teñen de traernos e non capaces. A temporalidade da última EPA ven marcada por o contrato do servicio, por o contrato temporal. ¿Sí? Nestes datos tan bons que nos deron a EPA, 92 de cada 100 contratos son temporales. A temporalidade está nese contrato, non na ETT. Como se chama? A precariedade no mercado de traballo está nese contrato. Os contratos que se firman son os 6 de cada 100 foron indefinidos. Son os 6 de cada 100. ¿Sí? Entón, hai outros servizos, incluso os anuncios de empleo, que ocupan unha parte do mercado que é medianamente razonable. ¿Sí? Teníamos isto en conta. ¿Por que temos que ter isto en conta? Porque decía antes, vamos a falar e vamos a pensar en servizos que teñen que dar resposta a organizacións e a persoas. E teñen que darla. ¿Sí? Bueno, incluso hai outro dato que acabamos de obter que é tremendamente importante e que reafirma un pouco todo o discurso que acabo de comentar. Nesa risa, que como vos decía, relativicemos, non representa todo o empresariado, pero sí que o dato é suficientemente, non sei, bueno, claro, ou conciso, non sei, para facernos que pensar. Non só que non recurran ao servicio público de emprego como levamos 30 anos demostrando, sino que se cada vez empresas que en pouco deixarán de pensar neses servizos. Moi claramente no seguro, hai moitas razóns que non estou profundizando aquí, pero unha tamén ten que ver co que vos estou dicindo. Temos solucións de outro tipo para facelo. ¿Sí? Vale. Non me preocupo. Esta é unha parte, insisto, máis opinable miña. Para mí, hai algún elemento que viña dicindo que non poden ser alleos nin as organizacións, nin as persoas que buscan emprego, nin os servicios que proporcionamos en termos de emprego. Confianza, insisto, nas TICs, na tecnoloxía, na rede, non podemos propoñer servizos no marcha da sociedade digital, porque son irreales. Serían servicios de Alajito, del año 82. Non vivimos que sea.
engadir valor no traballo que facemos. Isto tamén vale para a búsqueda de emprego moito, digo, porque sei que hai xente que está pensando nesos termos. Sí? Temos que engadir valor no que facemos, no que sabemos responsar. Ao final estamos vendendo servizos. A búsqueda de emprego non é máis que vender servizos. Temos que decir o que sabemos facer, o que sabemos resolver. Que tipo de profesionais son. Antes, son unha estadística que non tuve, pero ata fai uns anos, casi o 25% das ofertas de emprego non precisaban da cualificación. Por qué? Porque agora non saben que día salir. Porque incluso empregos que ahora temos moi cualificados, como de camareira, o camareiro, hostelería e tal, antes non era. ¿Sí? Hoxe por hoxe, menos do 15% das ofertas son para persoas que non teñen cualificación. Entón, necesitamos aprender a facer cousas concretas. ¿Sí? E cando as empresas se achegan aos nosos servizos, buscan sempre por facer cousas. Temos que ser facer iso. E iso ten moito que ver co que decía o talento. ¿Sí? Saber como facer o que se que corresponde en cada caso. Moito rollo todo isto. Estamos falando en chino, non? A veces sí. Ás veces sí. Valemos de algo. Digo, si nos vale de algo todo isto, si nos sirve. ¿Sí? Más o menos. Los números siempre son tan fríos, son tan... Sí, es cierto. Sábelo, pero bueno, ese 2% de las agencias de colocación, esas sabes que no fan nada, o sea, se sabes que aquí non fan absolutamente, dices, bueno, a ver, desde que 2% enfada un pouco máis. Bueno, pues, para que non me enfade, ¿sí? Porque eu penso que eso, a vida somos emocionais, ¿no? Pero estas cosas ten un tratamento máis frío, ¿no? No sentido de que iso tamén responde a moitas razóns. A moitas razóns, pues, históricas, encantaría falar disto. Me encanta falar disto. Porque son unhas razóns, apoyarían a forma que ata religiosas, culturais, é complexo, é un fenómeno complexo. Eu que digo que temos que coñecer ese dato para saber por qué non recurren aí. Porque non se trata só de que sexan moi malos e lo hacen moi mal, sabes? Que non é só iso. Hai moitas máis cousas. Se eres moi malo e lo haces moi mal, pois intermediarías no 10%, no 15%, sabes? Hai moitas máis razóns. O que digo, insisto, é que hai que saberlo. Porque unha das razóns que vou comentar é que as organizacións e as persoas sentimos que ese servizo non nos responde. Pero non porque sean malos, sino porque non se adaptan a nós. Logo, se tal, continuo con isto, podo aportar algo máis, que non me gustaría dar un paso adiante aí, porque condiciona bastante o documento. Non querería facer iso. Unha cousa que opine, como tal, é o que condicionar demasiado. ¿Sí? Bueno, está aquí o compañeiro de la Agencia de Colocación, porque a mí me apetecía muitísimo aproveitar, eu son incapaz, ninguén me pediu que aportara, pero son incapaz de non facelo, ¿sí? En realidade, dentro do documento, a mí o que me apetecía era facer unha proposta concreta. ¿Sí? Claro, esa proposta concreta vai dirixida a vos, non? A eles. Que faría eu se tivera que propoñer un servicio de intermediación a día de hoxe? Tenía en conta todo o que dixen, a confianza, a tecnoloxía, ¿sí? Incluso, non o dixen, pero o objetivo de inclusión, que no documento vais a ver que se fala moito, do objetivo de inclusión é un que diría de inclusión digital, ¿sí? Ofertar ferramentas que permiten esa inclusión digital. Que faría eu? Eu introduciría unha cousa que se chama a gamificación. Non sei se sabes o que é, pero introducir elementos de xogos, bueno, non sei, consiste no uso de elementos de xogos en outras realidades. En realidades que non son xogos. Non é que yo sea muy bueno, me he levantado esta mañana con esta idea, sino que isto que é algo que se traballa muchísimo en recursos humanos, que además cada día vai coñendo máis xogo. Por qué? Por lo que vos decía antes, porque de un sitio moi barato, por non decir casi gratis, me permite ver como as persoas se comportan. E a mí me permite ver como se comportan, a mí como persona me permite ver como se comportan as empresas, e establecer lazos de confianza. E todo isto, desde unha perspectiva non só de eficiencia e eficacia, sino tamén de confianza, insisto.
inversións e tirar os permisos entre as persoas que buscan novas oportunidades e as organizacións que están buscando talento. Insisto, non estou dicindo algo super novedoso, non me va a salir porque soy un señor mayor e non me acordo los nombres, pero hai unha cadena hotelera que está facendo isto desde fai bastantes anos. E o que faz é que un perfil, se queres traballar aí, é nun simulador, durante moito tempo, pois se eu son directora do hotel, pois dirixo un hotel. E se son pois, camarera de barra, pois me seguides. E eles seleccionan aí. Entón, o que teñen son persoas que non só xestionan o xogo de términos, sino que ademais están avaliando e calificando para que cada recursos humanos el hotel de Pernambuco necesita non sei quen podan ir directamente a unha persoa na que xa miramos como opera, incluso podemos mirar como casaría con a súa cultura. Me seguides? ¿Sí? Bueno, isto yo decía a eles, porque ademais de todo, e por suposto isto sí que non os explico, yo mencionei unha empresa, se lleva aí como dúas ou tres empresas que fan isto de forma excepcional. En Galicia temos unha que é referente mundial en la gamificación en learning que é Netflix. Es decir, ni siquiera hai que ir a mirar este hotel como fai a la Pernambuco, o temos aquí e o facemos. Yo decía para eles, pero tamén para a xente que estades aquí que o teñades moi en conta, que cada día máis estas realidades se van a consolidar, a deshogar para amosar como eu sei responder nunha situación de estrés, ou como eu sei desenvolver o meu traballo, ou como un traballo en equipo, ou non sei o que sexa en cada momento. ¿Sí? Porque sei que se aquí te busca empleo, te busca empleo ten moito que ver con isto, con contactar, con confiar, con amosar o que eu sei facer e como sei facer, e con todo isto. Parecemos útil isto. Útil, si vos parece útil. Non mucho. Interesante? No, tampouco. Tampouco. A todo o mundo igual? Non vou a contar máis. O que sí pretendía, sigo pretendendo, é que por lo menos mencionar algúns aspectos, insisto, que sí vos podan ser útiles para variar o documento. ¿Sí? Para non avariar o documento sin ningún criterio. Insisto, vamos a ver un documento que propón como facer servicios de intermediación, bueno, que por lo menos pensamos de que falan as empresas neste momento, bueno, alguna problemática das que hai. Non vou dicir as cousas. Sí? Canto tempo le vei? Bastante. Sí. Por non decirvos que hai alguén que quera facer alguna pregunta ou comentario ou algo? ¿No? En todo caso, agora Vale. tamén